conviven connosco desde hai moitos miles de anos. Son amigos e amigas fieis, e a pesar de todo, compartido con eles, ao seu redor persisten crenzas que son erradas. Que sería dos cans sen os seus osos nos dibuxos animados? Por que nos asustamos ao ver determinadas razas que parecen perigosas? É certo que se moven o rabo significa que están felices? Pois non, non sempre é así. Sí, hai un montón de mitos, lendas que circulan pola poboación e que realmente non teñen moita base científica, pese a que son moi moi populares. Estes mitos poden dificultar a vida da nosa compañía canina desde moi cedo. Hai quen cree que hai que protexer aos cachorros ata que completen o seu calendario de vacinas. Pero todo o contrario, é un período moi importante para eles e é mellor que saian á rúa. Nun principio é moi importante que os cadelos salgan á rúa antes de rematar o calendario vacinal, porque o período de socialización dos cans, que é un período sensible, todo aquilo que vexan o van a considerar normal nun futuro, e o que non vexan pois van a ter medo ás persoas, e non ven cans van a ter medo a outros cans, etc. Pois ese período sensible vai das 3 semanas aos 3 meses de idade nos cans. O período vacinal remataría sobre os 4 meses. Se non sacamos á rúa o can ata os 4 meses, vai perder moito do seu período de socialización e vai ter despois moitos medos e moitos problemas de comportamento. E iso vai ser moi difícil despois de solventar. Pode mellorar moito con terapia, pero obviamente non van a ser cans normais. A primeira vacina, perdón, xa deberían de sair á rúa dunha forma responsable, non xuntalos con moitísimos cans ou con cans que non sepamos como é o seu estado vacinal, pero dende logo sí que poden comenzar a sair e a socializarse con outros animais e persoas. Outros erros proceden de crenzas que trasladamos desde a nosa especie ou por mensaxes distorsionadas. Querer dominar os cans ou establecer xerarquías con eles pode causarlles problemas. Adoptar o papel de alfa rol, é dicir, de intentar ser o xefe pola forza cos nosos cans, é algo que está absolutamente contraindicado. Hai moitos programas de televisión que nos din que temos que ser os xefes da manada, que temos que dominar os nosos cans, etc. Que a dominancia, para moitos etólogos, e isto depende un pouco do autor que leades, a dominancia é unha situación probabilística. Que situacións podería dar este tipo de pelexas por cousas nos cans? Bueno, pois podería ser encontrar unha parexa reproductiva, a comida, e iso logo tradúcese nunha relación, nun vínculo social moi complexo, que vai moito máis alá de quen vai por enriba ou quen vai por embaixo. O mesmo acontece cos osos. Cantas veces vimos na ficción como os cans rillaban con prazer un anaco de esqueleto? Pois non é precisamente bo. Comer osos para os cans é como fumar. Hai cans que comen osos toda a vida e non lles pasa nada, e hai cans que toman un oso e van para o quirófano. Poden producir obstruccións intestinais, desgarros, etc. Non? Dende logo, é algo que non se debería dar. E as aparencias, ás veces, tamén enganan. Non son máis bravos os que máis o parecen. É viceversa. Os cans de razas potencialmente perigosas non eran máis agresivos. A lei, non tal e como está, non ten unha base científica. Unha das razas máis agresivas é o teckel, non? E ollo, non entendas mal cando vexas que moven o rabo. Non sempre que levanta o rabo ou que hai movimento da cola, o can está feliz. Normalmente que a cola se mova o que indica excitación. Cans machos que se están presentando, non? Se a cola está erguida e movese en movimentos pequenos, moi probablemente vayan a pelexar. Vai indicar cousas boas, a cola está un poquinho baixa e movese en movimentos moi amplos. Así que xa sabes, ten en conta estas claves para mellorar, aínda máis, a relación co teu fiel compañeiro.